Retuvesen vendo estas fermosas imaxes do que son hoxe en día parte dos nosos camiños de Santiago. Non eran para que estuvesen simplemente entretidos, sino era para introducir aquelo do que lles quería falar hoxe. O xoves pasado, o Consello da Xunta aprobaba un plan supostamente para acondicionar os camiños de Santiago e ainda nos seguimos preguntando se dentro do plan de acondicionamento vai ser tapar a mina de Touro, non? Facer o acondicionamento de todo aquilo que non fixo a anterior empresa responsable e que tampouco tiña intención de facer a actual empresa que busca esquilmar o territorio, neste caso nos concellos de Pino e o Touro, con repercusión para toda a comarca da Ulla e con repercusión principal pro Camiño de Santiago. Desto lles quería falar precisamente hoxe, do Camiño de Santiago, das verdadeiras intencións do Partido Popular con relación ao Camiño de Santiago e a nosa análise de como estamos ante unha pose en defensa dun camiño que non é real, non? O xoves pasado Núñez Feijóo aprobaba un plan supostamente para acondicionar os camiños de Santiago e, mentres tanto, estaba pasando isto que vostedes están vendo nas fotografías. A Xunta de Galicia autoriza, nalgúns casos, e noutros promove ou ben fai a vista gorda en actuacións de carácter industrial, de carácter territorial, de carácter ambiental ou urbanístico que atentan directamente contra os valores que informan o Camiño de Santiago. En consecuencia, en realidade, en vez de ter un goberno da Xunta que defende e promove o Camiño de Santiago, o que temos é un goberno da Xunta que permite, alenta e fomenta a destrucción dos valores do Camiño de Santiago. A realidade, ademais, vímola fai ben pouco. Na súa viaxe aos Estados Unidos, para promocionar o Camiño de Santiago, o presidente da Xunta deixou colgados a parte das persoas coas que tiña comprometida a súa axenda política para vir a un acto de partido. E isto parecenos que é ben significativo da importancia que Núñez Feijóo lle dá tanto ao Xacobeo como á promoción turística e á promoción cultural do Camiño de Santiago. Mentres Núñez Feijóo facía isto o xoves pasado, a aprobación deste plan, na Marea reunímonos o xoves en Mondoñedo con afectados polo Parque das Asdónigas, onde damos conta, esa fotografía anterior se refería precisamente a ese ámbito onde a construción de dous parques eólicos, que deberían ser, por certo, un solo, producían destrozos no propio trazado do Camiño de Santiago. Un destrozo que podemos comprobar in situ no propio Concello de Mondoñedo, no Camiño Norte de Santiago, un destrozo que podemos comprobar a nivel patrimonial, pasando as máquinas sin ningún tipo de control patrimonial por riba do que é o trazado originario do camiño, un destrozo que ademais era ambiental, porque non se contou no seu momento cos informes necesarios por parte do organismo emisor de augas, e un patrimonio tamén, unha desfeita de carácter social, na medida en que non se contou apropiadamente cos veciños no proceso expropiatorio. Hai elementos patrimoniais afectados graves no caso de Mondoñedo, o primeiro deles o Camiño de Santiago, pero tamén posibles xacementos romanos e trazados de vías medievais. Isto en canto a Mondoñedo, que se produce aparte con un interese evidente, que é a aplicación da Lei de Depredación Ambiental a costa dos valores ambientais, sociais e ecolóxicos do Concello de Mondoñedo. Pero non foi o único caso. Outro dos casos relevantes, dos que tamén tuvemos coñecemento directo esta propia fin de semana e dos que xa nos fixéramos eco anteriormente no Parlamento de Galicia, é no Concello de Sarria, o Camiño de Santiago, camiño francés, o seu paso pola vila, ten unha ponte que se chama, como vostedes saben, a Ponte Ribeira, que leva desaparecida casi 4 anos, desaparecida físicamente, porque lle sacaron o taboleiro para facer outro, pero despois por un problema entre administracións, un problema absolutamente electoralista, onde ao non coincidir os partidos gobernantes nunha e noutra administración non chegaron a poñerse de acordo interesadamente para imputárense a situación, e o caso é que as portas xa de comezar un novo período de temporada alta da peregrinación, o camiño tamén particularmente polo camiño francés, temos a Ponte Ribeira sin o tableiro que permita cruzar os peregrinos dun lado a outro, de tal maneira que teñen que buscar, mediante unha variación de trazado, outras pontes que non son a ponte pola que originariamente transcorre o Camiño de Santiago. Esta situación
é especialmente significativa e especialmente grave tamén nunha vila que é unha das principais etapas do Camiño francés das que teñen unha maior afluencia de público. En terceiro lugar, tamén conformando o Camiño de Santiago, o Camiño francés de Santiago, o ben coñecido Casó da Mina de Touro. Estamos pendientes da autorización dunha megamina a ceo aberto con afectación patrimonial ao Camiño de Santiago, afectación tanto visual como acústica, e a nivel ecolóxico aposta en compromiso de todos aqueles valores ecolóxicos de Galicia, dos que vostedes coñecen perfectamente, desde a contaminación das aguas, a alteración sustancial da paisaxe e o risco para as persoas, a destrucción do medio natural, pero tamén do medio que constitúe a forma de emprego, que é o sector primario, dunha parte importante da comarca, o cal dá tamén lugar a unha alteración da propia paisaxe que ven os peregrinos na súa chegada no tramo final a Santiago de Compostela. Unha vez máis, o que hai detrás disto son intereses de carácter económico, o esquilmado do territorio. Si en Mondoñedo falábamos de esquilmar o territorio para favorecer os intereses das eléctricas, aquí estamos falando de esquilmar os recursos naturais para favorecer tamén os intereses dunha minoría. Quero advertir, ademais, que neste caso, como vostedes saben, ICOMOS xa emitiu un informe negativo sobre a instalación ou sobre a autorización da megamina que se proxecta sobre Toro e o Pino. Como saben, ICOMOS é unha organización sen ánimo de lucro que é a que no Estado español utiliza como referencia para determinar se se manteñen ou non aqueles valores que xustificaron a declaración por parte da UNESCO dun determinado monumento como Patrimonio da Humanidade. Pois ben, ICOMOS xa advertiu que a autorización da mina de Touro poñería en serio perigo a continuidade do Camiño de Santiago como Patrimonio da Humanidade. Eso nos parece absolutamente fundamental a hora de entender cal é verdadeiramente os intereses que ten o Partido Popular con relación ao Camiño de Santiago e os valores que informan a súa acción de goberno. Finalmente, tamén forma parte da denuncia que queríamos trasladar hoxe o caso do Concello de Oia e o conxunto histórico-artístico de Oia arredor singularmente do seu mosteiro. Hai unha afectación doble, por un lado, o abandono do mosteiro, sin requerimento á propiedade para que faga as obras mínimas de mantemento, que sí que farían en calquera outro inmoble e que os faculta a propia Lei Urbanística de Galicia, a Lei do Solo de Galicia, e, en segundo lugar, unha desprotección total do conxunto histórico-artístico que pasa desde un mal mantemento do trazado do camiño a unha urbanización depredadora, a autorización dun plan xeral de ordenación municipal que permite construir alrededor do conxunto histórico-artístico e alrededor do propio mosteiro unha serie de volumes que farían completamente desmerecedor da súa propia posición como Camiño de Santiago con os seus valores. Ben, a partir de aquí as actuacións de Marea son varias, non? En primeiro lugar, a necesidade de denunciar cales son os verdadeiros motivos que están detrás das actuacións do Partido Popular en materia de promoción cultural dos Camiños de Santiago. O prioritario é a esquilmación do territorio para favorecer a unhas empresas que, sin crear apenas emprego, producen unha destrucción sustancial do medio no que vivimos as galegas e os galegos. En segundo lugar, a desprotección do medio ambiente do territorio de Galicia. En terceiro lugar, os destrozos patrimoniais non solamente do Camiño de Santiago, sino de outros bens que o rodean, e finalmente o abandono da xente que quere vivir tamén deste recurso cultural e turístico. Na nosa opinión, estas políticas de depredación do Partido Popular poñen en perigo o Camiño de Santiago como patrimonio da humanidade e iso é algo que desde Marea non podemos consentir. Por esa razón, en contacto permanente con asociacións e con entidades de defensa do Camiño de Santiago nestas localidades e cas mareas que están traballando nestas 4 localidades, trasladamos as denuncias desta situación ao ICOMOS para que poda emitir informes sobre esta situación e nos diga se, na súa opinión, isto pon en cuestión o mantemento do camiño como patrimonio da humanidade. No caso de Touro xa recibiron contestación os membros da propia plataforma de Touro. En Marea estaba integrada, forma parte do grupo de traballo esa plataforma e, como lles dixen antes, a resposta do informe foi negativa a autorización da propia mina. Por lo tanto, unha advertencia á Xunta de Galicia da posta en peligro do Camiño de Santiago neste punto. Témolo denunciado tamén no caso do Mosteiro de Oia e estamos en trámites para realizar a denuncia tanto no caso do Concello de Mondoñedo como no caso de Sarria. A parte desto, a nosa intención é trasladar
novas iniciativas a raíz das visitas que realizamos a semana pasada a estes lugares, visitas que nos serviron para recabar novos datos que traeremos aquí en forma de preguntas, de interpelacións e de proposicións parlamentarias para buscar que a Cámara se pronuncie a favor da defensa dos valores do camiño, a favor da defensa, en primeiro lugar, dos seus valores culturais, pero tamén dos valores ecolóxicos e dos valores patrimoniais que rodean o propio camiño, non? E que están sendo ignorados sistemáticamente por unha política de depredación absolutamente no ambiental, no ecolóxico, no social e no patrimonial da Xunta de Galicia. Nos pensamos que ese non é o camiño, e pensamos que despois operacións de marketing político e de marketing electoral como a anunciada o xoves pasado no Consello da Xunta de Galicia non dan conta da realidade que estamos sufrindo como consecuencia das verdadeiras políticas do Partido Popular. Se queren formular algunha cuestión relativa a este tema, pois estaría encantado de atendelos. Moi ben, pois, se non hai ninguna cuestión... Bueno, eu veño dar conta deste tema, vostedes tomen boa nota. Bueno, eu despois desta fin de semana quería saber a súa posición de cara ás eleccións xerais en Marea, a parte de Marea que vostede representa, entendo que dá por feito que non concurrirá as eleccións xerais con a nova Podemos Esquerda Unida. En absoluto, non teño ninguna constancia de que iso vai a ser así a día de hoxe. De feito, puden comprobar, falando con algúns dos voceiros deses espacios de Anova ou de outros espacios, que non hai ninguna decisión tomada nese sentido e, polo tanto, está todo aberto. E o meu desexo sería que se producise esa concurrencia nun espacio de unidade. En Marea acaba de poñer en marcha un mecanismo de primarias que permite participar a todo o mundo, un proceso aberto no que colle todo o mundo. O compañero Xuro Ferreiro acaba de facer un chamamento a que concorramos con unidade ás eleccións xerais, que é o chamamento que leva facendo en Marea durante todas estas semanas. Creo que é moi oportuno recordar que este camiño non foi un camiño doado, pero que pagou a pena recorrelo, e que a conformación de Marea a día de hoxe, tal e como se fixo fai 2 anos na Asamblea de Vigo, como un espacio unitario de adscripción individual que fai valer a diversidade, pero desde a unidade, é a mellor ferramenta para consolidar o cambio político en Galicia. Fíxese que fai 3 anos, cando en Marea era unha simple coalición de partidos, todas aquelas persoas independentes, como a min, por exemplo, que podíamos mirar con simpatía ese proxecto político, non teñamos maneira de participar políticamente. Gracias á creación de Marea, tal e como a coñecemos hoxe, como un espacio de adscripción individual, todas as persoas podemos participar activamente da vida política, tomar decisións, construir o programa e candidatarnos. Preocupoume moito durante as últimas semanas esa tentación de que a única forma de concorrencia electoral fose unha coalición de partidos. E preocupoume por 2 razóns. En primeiro lugar, porque a forma de participación nas coalicións non é unha forma de participación que permita que todas as persoas independentes que formamos parte das mareas podamos participar. Entón, a Marea creada fai 2 anos supón unha mellora dos mecanismos de participación democrática, porque nos permite a todas e a todos participar na Marea e, por lo tanto, postularnos como candidatos. A pregunta contraria que había que facerse sería: e se agora fósemos como coalición, quen faría as listas? Quen se podería candidatar? Quen decidiría cal son os candidatos e candidatas? O que en Marea fixo o sábado foi lanzar un sistema de primarias no que calquera persoa pode concorrer, seña ou non seña inscrito en ningún outro partido político. Porque, e isto é algo moi importante tamén, nos dotamos deste instrumento para que a xente pudese ter doble militancia e, polo tanto, ningún problema hai en que se un partido como Podemos, que foi o caso, fixo as súas primarias para concorrer ás eleccións xerais fai mes e medio ou 2 meses, poda postular que os seus candidatos ou candidatas veñan ás primarias e señan refrendados como membros de Marea a esa concorrencia electoral. Pero que, ademais, hai outra ventaxa
que nos proporciona a actual forma que temos de participación política na En Marea e é a garantía do grupo parlamentario propio. A reedición da coalición, tal e como foi formulada por algúns axentes nas últimas semanas ou nos últimos días, nos volvería a situar no mesmo problema político constitucional, se o queren dicir así, non? E é que nos iba a condenar unha vez máis a estar integrados nun grupo confederal que suporía a falta de capacidade do grupo parlamentario a comportarse como tal, a ter os tempos que lle corresponderían como consecuencia desa situación, a visibilización das súas propias políticas, o reparto de tempos, o reparto de recursos, etc. Ben, nos pensamos, e por eso me pareceu no seu momento, e a moitos nos pareceu un gran acerto, a configuración de En Marea como se impulsou no ano 2016 e da que participou o propio Xulio Ferreiro, facer avanzar o camiño da unidade de tal maneira que ninguén quedase fora. Se hoxe en día as mareas municipais poden participar no proxecto de En Marea foi porque xa non existe a coalición. O que fixo que as mareas sexan membros de pleno dereito de En Marea é que xa non hai coalición de partidos e é que todos contamos igual, esteñamos afiliados ou non, esteñamos nunha marea grande ou marea pequena. E, polo tanto, este instrumento que nos custou tanto conseguir, e digo que nos custou tanto porque todo o mundo tuvo que renunciar ás súas posicións de partida, ceder en parte para que todos gañásemos e, sobre todo, para que gañase a cidadanía de Galicia, que ao final é o que importa. Os que estamos en política non podemos estar en política para pensar nin en nos mesmos, nin nos nosos partidiños. O que temos que estar en política é para traballar polos intereses da xente. Cal é a mellor maneira para traballar polos intereses da xente? Dúas candidaturas enfrentadas nunhas eleccións xerais? Eso sería un suicidio político, e o digo así de claro. Non solamente para esas dúas candidaturas, sino tamén para as alcaldías do cambio. E, polo tanto, nós temos que garantir unha soa lista que seña o máis participada, o máis democrática e o máis inclusiva posible, na que todo o mundo, esteña ou non nun partido, esteña ou non nunha marea, poda participar do seu programa electoral, poda participar da elección dos seus candidatos e candidatas e, polo tanto, poda sentirse partícipe e protagonista daquilo que se vaya a promover e do que se vaya a votar. Porque desa maneira todo o mundo despois pegará con alegría os cartéis e fará campaña por todo o país. O que non podemos facer é que uns poucos determinen quen son os candidatos e que despois o resto vaya pegando os cartéis. Eso non pode suceder. Sí, pero en todo caso parece que se va a reducir esa fractura. Y por lo menos desde Podemos, desde Esquerra Unida, ¿qué opción lle quedaría en Marea? ¿Presentarse Camarga en Marea? ¿Quedarse Camarga en Marea? É que eu non comparto a especulación que vostede fai, porque do literal dos documentos que eu coñezo e que se dará a coñecer durante a fin de semana aínda non se desprende esa situación. Por lo tanto, non a vou dar por certa, porque creo que non vai suceder. E, bueno, os emplazo a dentro de 4 semanas ou dentro de 3 semanas a que comprobemos se pasou ou non pasou. Pero máis alá de comunicados durante a fin de semana que todos podemos ler, non sei se houve algún tipo de contacto cos dirigentes destes partidos para poder afirmar o que vostede está afirmando. Sí, eu estuve en contacto con algún deses dirigentes este fin de semana e ainda onte estuvemos falando e preguntei, mire, hai un medio de comunicación que fai un titular que... E non, me dixo, non se pode... Pero hai unha inferencia dunha conclusión nese titular que non está nese comunicado. E, polo tanto, eu polo que digo, hombre, eso é ou non é? Entón, non hai ninguna decisión tomada. Polo tanto, non haber ninguna decisión tomada, a única decisión que vale a día de hoxe é a da unidade, porque para tomar unha decisión de facer un camiño diferente, supoñemos que alguén o teria que tomar nalgún órgano, incluso dos seus órganos partidarios, algo que hasta ahora non ten sucedido. Mais alá deses comunicados, hai unhas declaracións de Yolanda Díaz que di que a intención é unha coalición, entre comillas, que repitan os mesmos candidatos que hoxe están representados. Descoñezo o literal desas declaracións. Se esas declaracións son literais, pois teríamos dos problemas por resolver. En primer lugar, un problema de democracia interna, e é que o normal é que a militancia e as inscritas respalden a quen vayan a ser os seus candidatos, porque non vai a ser que lle preguntemos a xente e a mellor estea descontenta con a actuación dun deputado ou deputada e non queren que repita, non?
Por lo tanto, ten un primeiro problema de democracia interna e despois ten outro problema de representación política, e é que a coalición nos volvería a meter no mesmo problema de non poder acadar grupo parlamentario propio. E iso foi unha promesa electoral que fixemos no ano 2015. Non podemos facer ano 15, non no 16, pero no 16, despois das segundas eleccións xerais, descubrimos cal era a forma de ter grupo parlamentario, que era constituir un partido, de tal maneira que ese partido sí que pudiese ter esa consideración de grupo parlamentario, non? E, polo tanto, dado que temos o deber de cumplir, para empezar, cas inscritas e cos inscritos, ese compromiso que, por outra parte, é un compromiso cidadán e un compromiso social, nós temos un contrato social coa cidadanía. E o contrato social coa cidadanía é representar adecuadamente os intereses das maiorías sociais das galegas e dos galegos. E a mellor maneira de facelo é ter capacidade institucional mediante un grupo parlamentario propio, que seña capaz de chegar a alianzas con outros grupos, pero que actúe con autonomía. E, en segundo lugar, o compromiso de democracia interna. E eu supoño que a compañera Yolanda Díaz non está poñendo en cuestión que haxa que facer primarias para escoller os candidatos e as candidatas, porque é un principio fundacional das mareas, de todas. Se veña que para certas organizacións como a Nova, a palabra en marea, a marca en marea parece un tabú que non nomean nos seus comunicados. Cree vostede que a marca en marea está, digamos, perjudicada por todo o que ven acontecendo nos últimos 2 anos? En Marea, a segunda forza política de Galicia, e aspira a ser a primeira, co cal o principal prexudicado desa situación é o Partido Popular. Digo, por aclararnos, vostede confía en presentarse ás eleccións xerais con 3 forzas políticas que son a Nova, Esquerda Unida e Podemos, que non o recoñecen a vostede como líder de Marea en Galicia. Isto é así? É dicir, é o que nos quere decir? O que quero dicir é que en Marea é un espacio de adscripción individual onde quen queira poderá concorrer ás súas primarias para postularse como candidato ou candidata. O único espazo no que poden confluir. O único. A única liña vermella entón de Marea é non presentarse como coalición. O resto pode estar... A liña política, a liña vermella ou verde, como queiran, é a mellor representación dos intereses políticos do noso país. Como se pode representar mellor eses intereses? Con un contrato social forte, decidido e valente, coherente e consecuente, co que decimos coa cidadanía, e cunha ferramenta institucional que nos permita visibilizarnos e actuar ao servicio dese contrato social. Cree que a xente que votou en Marea para lles pagar nas urnas todo este lío no que están ahora inmersos nesta división interna e lles pasar a factura e que caerán en número de diputados e que esos votantes buscarán refugio no PSOE e no Bloque Nacionalista? A xente, cando vota, busca dúas cousas. En primer lugar, que os representen ben e que fagan valer os seus valores, non? E entón, esa é a pregunta que se terán que facer no momento de ir votar. Nós estamos en condicións de afirmar que Marea fixo un bo traballo parlamentario e que ese traballo parlamentario se verá refrendado. Tamén somos conscientes de que durante anos preconizamos e procuramos e dixemos falar en nome desa unidade. Evidente que se non vamos xuntos, aí se producirá unha decepción electoral, sin dúbida ninguna. Finalmente non vai xuntos, vostede sería partidario de explorar negociacións co BNG para presentar unha candidatura? Eu non contemplo neste momento un escenario que non seña a unidade de todo o espacio político. E ese espacio político sale ca idea de ser mayoritario.